O texto bíblico de hoxe é João, capítulo 13, versículos de 16 a 20. Após lavar os pés aos apóstolos, Jesús lhes disse: "O servo non está acima do seu Señor. O mensaxeiro non é maior que aquele que o enviou. Si sabeis isto e o puserdes en práctica, sereis felices." Neste texto, Jesús nos convida a sermos humildes como ele foi. O gesto de lavar os pés era propio dos escravos. Jesús, facendo ese gesto, mostra súa humildade. Ele veio para servir, non para ser servido. E unha das maneiras como ele manifestou iso foi se entregando para morrer na cruz. Porén, toda a súa vida foi así. Ele foi unha persoa que non quis nunca aparentar. Se relacionaba con as persoas máis humildes, os simples, os pobres, os pecadores. Ele non se relacionaba con persoas poderosas e importantes. Seu modo de viver manifestaba esta humildade. Ele vestía unha simples túnica, non tiña unha casa propia para morar, non tiña bens materiais, ele vivía das doações que as persoas facían e até mesmo na súa pregación, na súa doutrina, ele nos ensina o camiño do servizo, da humildade, da simplicidade. Nos convida a sermos pequenos e humildes, a non aparentar, a non querer ser os primeiros e os mellores, mas os últimos, aqueles que serven. Nós, seguidores de Jesús, deberíamos aprender esta lição que Jesús nos deu. Seguidores de Jesús seremos realmente si vivemos como Ele viveu, si escollemos a humildade, a pobreza e a simplicidade. E o Papa León XIV é un exemplo de humildade. Podemos afirmar que ele é mensaxeiro da humildade. Coñecendo súa historia, seus orixens, nós percebemos que ele nasceu na cidade de Chicago, mais na periferia. Depois, cando foi ordenado, ele foi a Perú e durante moitos anos ele esteve entre as persoas pobres e humildes. Depois, mesmo sendo xeral da Orden dos Agostinianos, ele permaneceu sempre na simplicidade, na pobreza, na humildade. Ele nunca gostou de facer ostentación, de ter luxo en súa vida. Pelo contrario, ele foi sempre, e confiamos que continuará sendo, unha persoa humilde e simples. Seu modo de ser tamén manifesta esta humildade. Ele é discreto, simples, humilde, unha persoa que non quer aparentar, non se dá importancia, a pesar de que ele sempre teve cargos importantes durante moito tempo, ele nunca se achou superior nen mellor do que os outros. E agora, sendo Papa, nos acreditamos que vai seguir esta mesma liña, esta mesma opción da humildade. Sexamos como Jesús, sexamos como o Papa León XIV, persoas humildes, que non buscan aparentar, ser superiores nen mellores do que os outros, persoas que viven na austeridade, persoas que viven ao servizo dos outros. Jesús, no texto de hoxe, diz que quen entende isto e vive así será feliz. Na pobreza, na humildade, na simplicidade e no servizo seremos felices. Você acredita? Hoxe, Todos nós, seguidores de Jesús, somos convidados a imitar ao noso Papa León XIV sendo mensaxeiros da humildade. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.